cumpla a lei, que a Consellería de Educación, que soe decir en reiteradas ocasións o seu máximo representante, o conselleiro, pero tamén os directores xerais, que cumplen a lei, pois os pais e nais simplemente o que piden é que se cumpla o catálogo de postos de traballo publicado no Diario Oficial de Galicia. E o fan a través desta expresión tan elocuente de que reclamar un profesor, unha profesora, non é o antollo dos pais e das nais ou de un claustro de profesores e profesoras, senón a maior das necesidades docentes. De nada sirven as novas tecnoloxías, de nada sirven as instalacións se non temos o fundamental, que é os profesores e as profesoras. Hoxe mesmo coñecíamos que o censo docente revela que dende 2010 perdéronse da orde de 2.200 profesores e profesoras, algo que sabimos denunciando desde fai anos, en o sentido de que se xubilan da orden de 4.000 profesores e profesoras e non hai reposición desas xubilacións e o que existen é recortes de diferentes plazas de docentes en diferentes centros de toda Galiza, pois o que nos atopamos ao longo dos anos é que cada vez temos menos profesores e profesoras. Non necesitamos o censo docente para coñecelo, mas unha vez publicado e unha vez comparado, podemos afirmar que os datos avalan efectivamente que houve un recorte de profesorado no ensino público galego. E ese recorte de profesorado é dispar. Pode ser en audición e de lenguaxe, pode ser no profesorado de atención terapéutica ou no caso de que hoxe traemos concreto, pero que é un síntoma, que é un exemplo do que están vivindo os diferentes centros toda Galiza. Simplemente que este centro ten unha comunidade escolar, os pais e nais, que toman conciencia do importante que é manifestarse e non dar esa batalla por perdida, por moito que o xefe territorial non o reciba ou lles dé contestacións como a que teño aquí diante e que despois pasaré a ler algunha das súas frases máis insignes. A corporación o Concello do Rosal, unanimemente, os tres grupos que a conforman, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, demandaron á Xunta de Galicia que se dotara do profesorado necesario a este centro. Porque, as necesidades do centro son múltiples, tal e como se expoñen na propia exposición de motivos, e porque non se está cumplindo siquiera ese catálogo que ven a decir que se necesitaba un profesor a maiores na área de educación física, que ademais faría tamén as funcións de titor ou titora. Mais o que lle contesta o xefe territorial, seguramente, terán a esa contestación, e farían chegar os diferentes grupos, son cosas bastante vagas, como, por exemplo, que entende o catálogo, ahora a Consellería de Educación, como unha ferramenta dinámica e flexible. Dinámica e flexible. É dicir, segundo non as necesidades do centro, según as necesidades da xefatura territorial. Mais aínda é máis vago cando di que as necesidades educativas deste centro, en concreto do Concello do Rosal, entran dentro das ratios normais e daquela poden ser entendido por o persoal do centro. Pedimos ao xefe territorial e á Consellería de Educación que nos diga exactamente que entende por a cantidad de alumnos diagnosticados como necesidades educativas especiais e que entren dentro da ratio normal. O certo é que temos da orden de 200 centros educativos en Galiza neste momento que non están cumplindo o catálogo de postos de traballo, que están agardando por profesores e profesoras. O Centro do Rosal é meritorio de que os pais denunciaran esta situación, fixeran un peche nas instalacións do centro de máis dun mes e que hoxe decidiran seguir todos os xoves a poñer de manifesto que a Consellería de Educación non cumple coa lei e que este centro educativo non ten os profesores e profesoras necesarios para desenvolver de xeito normal as aulas. Por iso, o Bloque Nacionalista hoxe o que trae unha iniciativa que debería ser absolutamente obvia e de total cumplimento, que
o Parlamento insta a Consellería de Educación e Cultura a que se cumpla a orden de catálogo de postos de traballo e que, polo tanto, este centro, do Rosal, teña todos os profesores e profesoras que necesita para o normal desenvolvemento das aulas. Agardamos que os grupos aquí presentes apoien esta iniciativa. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Adán. Rolda de posicionamento dos grupos parlamentarios. Polo Grupo Mixto, señora Iglesias. Gracias.